unha fábrica de pelés e ao mesmo tempo todos esos residuos se queiman nunha central de cogeneración ubicada exactamente no que máis nos interesa para o propio concello, chámese polígono industrial ou chámese zona deportiva, e como están outras zonas, ese tema que non é contaminante automáticamente quenta pois esa zona. Positiva decía: o Concello do Carballiño comprométese a iniciar un estudio de viabilidade para a posible instalación dunha central de cogeneración no noso termo municipal. Insisto, é que nós tampouco somos os técnicos que temos a ver. Igual nos dicen os técnicos, pois non é viable. Pero, oiga, se reuniu algunha vez ou se constituiu esa comisión? Jamás. Por tanto, que estamos a falar aquí? Dun ataque brutal que está facendo o BNG contra un tema de goberno. É que non teño ninguna argumentación eu para decir e felicitarlo, porque saben perfectamente que a calquer cousa que foi impositivo non estuvo sempre aí para decir que estamos a favor do que diga o alcalde e o grupo de goberno, pero non tuvemos a oportunidade, non la diro. Segundo, o Concello do Carballiño comezará a recabar información sobre axudas tanto na Consellería de Industria de Galicia como no Ministerio relativas aos establecimentos centrais de cogeneración. E eu digo, pero isto será un disparate, é dicir, queremos estar con os catalanes ou con os vascos para facer un rollo raro. Non, unha central de cogeneración e unha comisión para ver se é viable. Nada, de nada, de nada. Moción de urxencia. Moción do BNG relativa á erradicación do chabolismo. Preocupación enorme o chabolismo para nós. E este que fala con maior razón, porque tuvo oportunidade de facer todas as iniciativas que levaron a que estén mercados os terreos donde se iba a facer a ubicación, a reubicación dos pobladores do campamento xitano, pagadas, e todo a firma de todos os pobladores aceptando eso. Bueno, pois nós decimos, vamos a ver, isto está no Concello de Maside, no límite. Calquera que entre por aquí está no límite, pero quen sofre o impacto? Carballiño. E eu creo que é unha primeira medida para nós, justificaría 4 anos ou 8 anos se erradicamos o chabolismo. Amigo, e por que non? Porque dentro de unos meses se va a las chabolas, se les dá 200 euros e unha empanada e a ver se nos dá a maioría en un concello.